Tras meses de deliberacións no Grupo de Traballo contra as agresións ao persoal das institucións sanitarias, por parte da Consellería de Sanidade e distintos organismos dende a Comisión de Centro do Chúo, alertan de que seguen sen un protocolo claro e efectivo de actuación ante esta lacra. Observan con preocupación o incremento deste tipo de situacións e por iso se concentraban hoxe as portas de urxencias para amosar a súa máis enérxica repulsa a este tipo de actuacións e reclamar medidas reais para rematar cas mesmas. Estamos aquí para denunciar a agresión que sufrimos o personal sanitario. Non podemos permitir traballar con esta inseguridade. Necesitamos máis seguridade para poder traballar, valga a redundancia, seguros. Actualmente no complexo hospitalario de Ourense, na quenda de noite, contamos con dúas profesionais de seguridade. Nesta porta de urxencias, que é a porta de entrada na quenda de noite, non hai unha personal fixo, vale? Calquer profesional, calquer persoa da rúa pode entrar no servicio de urxencias e pode andar libre, sen ningún tipo de restricción. Que denunciamos? Xefe de servizos, supervisoras, xa foi comunicado que hai un aumento da crispación e das agresións verbais que sufrimos os profesionais diariamente. Que resposta temos? Ningunha. Seguimos a traballar de xeito inseguro.